Son Fernando Díaz Copa, desde o ano 2000 dirixo este centro de Educación Secundaria Obligatoria, e es Gregorio Fernández, que está situado en Sarria, na provincia de Lugo. Este centro conta cunha actividade lectiva de máis de 47 anos. Acollemos neste curso máis de 300 alumnos e alumnas procedentes da vila e de outras localidades próximas. A nosa oferta educativa abarca desde a ESO, pode ser ordinario ou de adultos, tamén temos o bacharelato e tamén a FP. Os ciclos ou as familias profesionais que se poden cursar neste centro son fabricación mecánica. Nos módulos impartimos módulos básicos e medios, instalación e mantemento, que impartimos os módulos medio e superior. Somos únicos na provincia impartindo o ciclo de mecatrónica, que é superior. Logo temos administración e xestión, que impartimos os módulos básicos, medios e superiores. E logo temos telecomunicacións e sistemas informáticos, que impartimos na modalidade non presencial, pero para adultos. Temos profesorado especializado e as nosas aulas e talleres están dotados coa tecnología máis avanzada. Tamén temos bastante recursos e equipamentos para realizar unha formación real e actual. En canto a convenios, temos convenios con varias empresas, tamén temos convenios con empresas internacionales, onde os nosos alumnos poden ir a facer as prácticas principalmente na Unión Europea ou concedernos a carta Erasmus+. E recordade que no Gregorio Fernández podéis realizar unha profesión que vos servirá para o vosso futuro laboral e persoal.